Permitidme, antes de comenzar a miña intervención, que vos transmita aquí un pensamento que tiña antes, non, cando estabais sentado, e é o feito de... ás veces pensas, non, de si non sabes moi ben si é curta ou moi longa esta vida que vivimos, non? Pero o que eu teño claro é que non paga a pena vivila se non é contada, non? Se non a transmitimos, se non buscamos tocar os corazóns, non, das persoas. E iso creo que está acontecendo hoxe aquí, non? Cando xente bonitiña xuntase nun lugar, que experiencias tan máxicas acontecen, non? Parece que hai unha coraza como de enerxía positiva, e iso tamén é bo contalo, non? E vivilo. Eu creo que somos tremendamente afortunados de estar aquí, non? E de ter todos esa sensibilidade, neste caso hacia o idioma e en outros casos pues, hacia outras cousas, non? E eu creo que debemos de parabenizarnos por iso e parabenizar tamén a organización por acadar que todos os anos consigan isto, non? Bueno, isto non contaba no LG por 15, no dos 15 minutos. Bueno, vou contar aquí a miña experiencia do meu proceso de vida, de como mudei do castelán ao galego, non? Sentime moi identificado ca compañeira cando falaba da lingua galega como síntoma de madurez, non? Algún de nós que xa peiteamos canas, pois vivimos ese proceso e ainda non fai moito tempo, non? Por lo tanto, parece que como me entrou aquí nas vísceras, non? Eu nacín e vivín nun barrio obreiro da Coruña, non? Según entradas de compos pola autoestrada, pois a man menos esquerda está o barrio das Flores, e a man esquerda está a segunda fase del Viña. Na segunda fase del Viña, por non ter, non tiñamos nin rueiro. O sea, ali vivías no bloque 2, no bloque 16, no bloque 4. O sea, un respeto cara a toponimia do lugar impresionante, non? Acontecía unha cosa curiosa, que a maior parte da xente que ali vivía foron expropiados da antigua parroquia da Coruña, que era da Grela, que hoxe en día é un polígono industrial, non? Ali vivíase realmente como se estivéramos na propia aldea, non? Unha cousa curiosa, non? Realmente non foi que os expropiaran, non? Botaron nas súas casas, non? Realmente reprimiron todos os dereitos como cidadáns e os botaron fora, e ali quedaron, non? Eses pisos de vivendas, despois de deixar as súas casas, as súas chousas, os seus animais, o que non podría acontecer hoxe en día, non? Nesta dictocracia que, bueno, mañá imos a refrendar, non? Todas nós. Bueno, o que vos decía, polígono del Viña segunda fase, vivíamos como se fora unha aldea, tal punto que pasaban, non fai moito que deixaron de vir, pasaban dous panadeiros o día, a xente que vivía en outros sitios da cidade, alucía, pero iso que é? O panadeiro? Nos vivíamos nunha forma totalmente natural, non? A xente maior, inda hoxe, cando vai cara ao centro, pois din un a outro, non? Cara, onde vas, Felisa? Vou pa Coruña. O sea, está instaurado aínda pois esa vida da aldea, pero dentro da cidade, non? Eu penso que acontece en moitas cidades tamén. Tiven a imensa sorte de criarme, de que a miña universidade foi a cantina, unha cantina, onde traballaban os meus pais, non? Creo que deberían de facer estudios sociolóxicos, antropolóxicos, do que acontece nas cantinas, non? Porque iso é a vida mesma a vida real, non? Ali, río meu dos debates estes de televisivos e tal, cando estás jogando unha partida de dominó ou tute, non? Aquelo é maravilloso. O que peor levaba era cando pechaban a cantina, porque era domingo, daquela había que ir pa aldea. Pa aldea, a única que me quedaba, porque a outra xa foi, bueno, a Sociedade de Estado do Progreso que encargouse de eliminala, non? E daquela tirábamos para a aldea, e eu era un rapaz de Coruña, me entiendes, neno? Era como que eso de ir pa aldea, non? Para min era, pois non me levaba idea. Chegábamos ali, tía meu avó unha persoa que falaba moito, falaban de cousas da posguerra, de cousas de lendas dali do lugar. A min entrábame por aquí e saíame por alá, non? O sea, non tiña intención ninguna de ir para alá, non? Foi unha cousa curiosa, non? Bueno, pasou o tempo, fomos medrando, como podedes observar, e mudaron moitos hábitos, non? Quizáis unha das cousas que me fixo pensar moito, reflexionar, foi o feito de viaxar, non? Todo que nos ensinaron do galego non valía para nada, pois non sei. De repente chegas a países como o Brasil, 220 millóns de persoas falando portugués, algo tan preto de nós, non? E daste conta, non? Ou viaxas
a Exipto ves as pirámides, ou vas a Bolivia ou Machu Picchu, ou non sei. Tes máis coñecemento mellor do que fan as tribus en Amazonia, ou os bereberes en Marrocos, do que acontece a todo redor, non? Chegas aquí e daste conta que non, o sea, non diferencias un castro de unha albariza, ou mellor, ou non tes nin idea do que un monte mancomún. E daquela faite reflexionar moito, non? Reflexionas, non sei, para mí foi moi importante iso, non? Aprobo unha posición, entro na función pública, ao mesmo tempo tamén achego a diversos movimentos sociais, de ecoloxistas, de, bueno, a prol da, dos dereitos sociais, e tamén percibo certas cousas tamén co tema do galego, non? Como nun movimento social, por exemplo, nun lugar como a Coruña, non? Tan hostil cara a nosa lingua, xúntanse, o mellor, 80% das persoas castelanofalantes e dun xeito totalmente natural, sin un traballo previo, sin ser nada asambleario ni nada, a xente xúntase e falamos galego, non? Intentamos falar galego, ou, bueno, pues, todo do que aí sae en galego, e é curioso, non? A verdade que non teño todas as respostas, non? Pero mellor pensa, se non sei, neses procesos con unha xente con unha sensibilidade tan especial, nesa horizontalidade, onde ninguén busca un ben persoal, onde traballan un montón de mulleres, tamén hai que decilo, non? Hai certas cousas que, bueno, que non sei. E ao mesmo tempo que eu vivo ese proceso de movimentos sociais, tamén no meu centro laboral, no meu traballo, na función pública, é como percibes todo o que acontece, non? Un montón de compañeiros, compañeiras, gastando o seu tempo, e digo gastando porque non se pode decir de outra maneira, en acumular titulitis para o seu benestar personal, non? Nada máis, que ir ascendendo e facendo aí os seus test nos ordenadores, e veía como algo totalmente diferente, non? Despois percateime moito do que estaba acontecendo, non? E, bueno, eu intentei formarme tamén, non? Veía que teña verdadeiros atrancos tamén co galego, e tiven tamén a imensa sorte de aparecer nunha aula pues, con xente como David Cobas, que anda por aí, non? Xente que realmente, se eu tiña asumido que realmente o galego era unha ferramenta a traballar, non? Porque nos movimentos sociais estás loitando polos dereitos sociais, por un montón de cousas, que non se podrá loitar pola lingua, non? Cantas cousas quedan por facer, non? Polo noso idioma, non? E daquela eso tiña bastante cuberto, e cando empecé a ir a clases, faltaba o mellor ese componente de amor, non? De cariño, de paixón, de encherme de cultura, non? E aí estas persoas, non? Que transmiten desa maneira, que empatizan, e aí entendín, non? Tamén o que surdía no meu traballo, no meu centro laboral, que era toda esta xente, bueno, pues, totalmente mecanizada, facendo cousas para chegar a ascender ou non sei que, pero todo tamén polo ordenador, non había ese vínculo, non son, eses compañeros non son demos que teñen, que botan fume pola boca, nin moito, ese xente como a nós, non? E non tiveron a sorte de ter alguén que lles transmitira todo ese cariño, non? Eu creo que é importante, non? De esas cousas, non? E, bueno, ao final, a vida lévate a dar pasos que nunca pensaras, non? Cando eu escapaba da aldea, pois agora mesmo levamos tanto a miña compañeira como a eu vivindo na aldea. Nunca miña nai aínda hoxe, non? Pensaría, nunca tal pensei verte aí vivindo na aldea, non? E bueno, no meu proceso de cambio de lingua, podedes pensar que ao mellor hubo bastante desprezo por parte dos castelanofalantes, das amizades, e todo o contrario, a verdad que foi como moi natural e moi comprensivo, incluso xente facendo verdadeiros esforzos para tamén levar unha conversa en galego e demais. Se cadra ao mellor as maiores anécdotas vivinas cando cheguei ao rural, non? A un pobo como Carballo, por exemplo, pois non sei, cousas que eu non tiña interiorizadas aún, non? Porque sí que falaban galego, pero bueno, chegar a un establecemento público, escoitar que todo o mundo fala galego, e de repente chegar ali, bons días, ai, hola, que tal, que deseaba, o sea, como cambian, son dúas palabras, que chips les meten na cabeza a xente para entender que bueno, que eu estou nese proceso, non sei, hai cousas curiosas, non? Ou entrar nunha ferrataría, hola,
Podesme... Sí, quería unhas luvas de coiro. Mas que? Uns guantes. Uns guantes, de... efectivamente, uns guantes. O sea, todos esos procesos vivinos de maneira, pues, non sei, pues, con moito cariño. Non? E despois tamén a vida da aldea, non? Que eu creo que a cultura popular, a esencia máis propia que temos nós, non? A aldea, e como a lingua, como eu que escapaba do meu avó cando me contaba esas historias, pois andaba detrás das señoras, non? Coas libretiñas, escribindo pois, os topónimos do lugar, as palabras para asocialas, e cousas tan curiosas como cunha abella, pois, xa chega unha vez, onde le baches os facos? Os facos? Os que? Nos na casa temos dúas ponis, bueno, non sei dicir poni, son unhas ponis así barrigudas, a verdade que son moi bonitiñas non son, non? Pero a verdade que fan un traballo impresionante. Eu nunca escoitei esa palabra, pero bueno, polo contexto entendín, sí, le veinos pa chousa de non sei que tal. E eso de chegar a casa e ver a palabra tal, buscar no dicionario, facos, definición de facos, cabalo, pequeno e ruín, me cago na bella, o sea... Ese coñecemento increíble, non, que tiña, que ten a xente, é a palabra exacta, o sea, canto queda por coñecer, non, pola nosa parte. Outra cousa curiosísima tamén na aldea, de achegarme á marquesiña, as marquesiñas nas aldeas, por se hai algún millennium por aí, ali non paran os buses, non paran nin Dios, sirve para cubrirse, pero é un centro de información masiva que río meu do WhatsApp, do Telegram e María Santísima, eh? E aí escoito falar a dúas veciñas e comentan unha a outra lembras cando éramos pequenas, non sei que tal, na súa mocidade, cando unha persoa, estaban contando, queimaba salir no lugar, subían a nosa casa, a casa dos meus avós, porque meu avó era a persoa que apagaba o lume ali. E eu, cando escoitei eso, que nunca escoitara na miña casa, pareceu-me unha cosa tan bonita que simplemente por iso paga a pena estar aquí contando algo, non? Como... certos engranaxes da nosa vida, non? Como esa enerxía flúe, non sei, cousas que realmente son verdadeiramente bonitas. Bueno, miña intervención, realmente, gustaríame que a sentisen como tal, pois, persoas que estaban ou que están na mesma situación que estaba antes, non? Que teñen ese amor á lingua, o galego, a nosa cultura, a nosas raíces, e non se atreven, non? Non se atreven a falar o galego, a dar o paso. E eu, dende aquí, lles pediría que sexan valentes, non? Que non pensen que os seus fillos sí que van a levantar isto porque estudan na escola, etc., etc. Os seus fillos non teñen os referentes que tiñamos algúns, non tiñan esa aldea, non tiñan esas partidas de bar na cantina, non tiñan un montón de cosas, se necesitan referentes como a nós, inda que peiteemos canas, inda que seamos maiores, necesitan ese tipo de referentes. Por lo tanto, que sexan valentes e que se animen. E, sobre todo, un pensamento, non? Si somos quen, si somos quen de cambiar a lingua, que non seremos capaces de cambiar, non? Nesta vida. Nada máis. Moitas grazas.